Vamos agora con un tema que se chama Vamos Indo, un tema de Santiago, o acordeonista do grupo. Ese Vamos Indo é a resposta perfecta eses dous galegos ou dúas galegas no adro da igrexa ou sentados nunhas pedras ou nun prado ou á beira do río. Que como che vai a vida? Vamos indo. Din na miña terra nunca peor. A mí sempre me fixo gracia eso de nunca peor. E a verdade é que nós tamén desexamos que vos todos e todas vayades indo a mellor, se pode ser, non a peor, claro. Vamos indo.
Sergio Cobos, María Prieto.